Bueno, Damián, hoxe toca visita ao Meirande, non? Sí, a verdade é que sí, é un bo sitio para traer os rapaces e que aprendan un pouco da historia da nosa ría. Xa levades un par de semanas, esta, si non me equivoco, é a terceira. Sí, a terceira, máis ou menos xa estamos na metade, casi no final deste verán. Bueno, que tal, conta? Por onde fostedes este ano, que tocou? Pois este ano fixemos unha visita tamén ao Castelo de Soutomaior, onde aprendimos moito da historia pois do entorno todo de Soutomaior e Arcade, que conxugando agora como hoxe no Museo de Meirande, pois faise unha historia pois moi bonita da ría. Logo tivemos visitas como pode ser o parque acuático, para que tamén disfruten, non todo vai ser historia, senón que os rapaces interactúen entre eles en entornos distintos como é un parque acuático. Pois non che sei que máis contar. Fixemos tamén unha boa visita a Portugal a un parque multiaventura, onde xa consuga o entorno da naturaleza con actividades que tamén disfrutaron moito, a verdade. A ver, como ben contas, hai actividades de todo, non? Actividades máis culturais, máis lúdicas, digamos que a variedade. Sí, a verdade é que si, de todo este mes que pasamos con eles, pois consúgase pois todo ese tipo de actividades lúdicas, culturais e demais festas festivas. E que tal? Que tal o pasan os rapaces? Home, os esbozos que eles teñen todos os días con nós, velos todos os días moi contentos, que non quere que acabe o día, pois iso é moi satisfactorio. Vese que son contentos, que están contentos, disfrutan e ao mesmo tempo pois aprenden, interactúan entre eles, sociabilízanse. É un conxugo de moitas actividades que fomenta pois esos valores de amistade e amizade. E que tal o pasan os monitores? Os monitores, bueno, pois a verdade é que moi ben, porque xogar con eles, estar con eles, pasar tempo con eles, que tamén seguimos aprendendo deles, pois é moi bonito, a veces é moi reconfortante. Ás veces pois botamos de menos que xa se está acabando, pero bueno, iso é o de día a día, son mes a mes cada verán.